O BNG denuncia que as rías galegas, en especial a da Arousa, sexan o depósito de materiais detragados. Os nacionalistas exixen ao Goberno do Estado que se impidan novos vertidos e avaliar o impacto causado. O Bloque Nacionalista Galego amosou a súa oposición á utilización da ría da Arousa como punto de vertido de materiais de dragado e exixe a clausura do punto de vertido da illa de Sálvora. Ademais, reclaman que se realice un estudo detallado sobre o impacto que este depósito pode estar causando nunha das zonas de maior riqueza ecolóxica, pesqueira, marisqueira e ambiental de Galicia. O ano 2021 foron millares e millares de toneladas de dragaxe, do resultado de dragaxes que aí foron depositadas, ata que nese ano o Goberno decidiu que non se continuase. O certo é que a Xunta anunciou que habría unha mesa co sector para localizar puntos alternativos, mas non coñecemos cal é o resultado desa mesa, se realmente se reuniu. O certo é que o CEDEX, que é un organismo dependente de transportes e de transición ecolóxica, entende que ese punto volve a ser prioritario para o depósito dos residuos. Apunta que ata o momento hai 16 dragaxes pendentes de iniciarse, 8 no Barbanza, pero BNG e unha resolución do Parlamento Galego adoptada no 2019 entenden que ese non é o lugar adecuado. Antes de tomar ninguna decisión, se fagan os estudos oportunos, que haxa os estudos de avaliación ambiental, do impacto ambiental, que, por tanto, se poidan tomar decisións con coñecemento de causa, sin que se adopte unha decisión de reanudar uns vertidos, sin que haxa coñecemento previo de cales poden ser os efectos nun punto que xa tivo sempre o rexeitamento do sector pesqueiro e marisqueiro e do conxunto das entidades preocupadas por a calidade ambiental no noso país. Por tanto, o BNG vai reclamar que no mínimo se dé conta pública de cales son as decisións. E en que estudo científico se basean esas decisións? A deputada nacionalista no Parlamento Galego, Rosana Pérez, definiu de escándalo que se volva a propoñer o mesmo punto de vertido, ignorando as demandas do sector pesqueiro e marisqueiro e tamén da protección medioambiental da zona, ao formar parte do complexo natural das Illas Atlánticas. Estamos a falar dun punto de vertido en plena ría da Arousa, ao sur da illa de Sálvora, que ocupa máis dun quilómetro cadrado e que ocupa, efectivamente, vertidos de materiais de dragaxes, tanto de portos de titularidade estatal como de portos de titularidade autonómica. Aí hai materiais de todo tipo e mesmo algún informe indica que os materiais acumulados chegan a preto dos 5 millóns de metros cúbicos. 5 millóns de metros cúbicos dos cais, unha boa parte desapareceu, literalmente desapareceu de onde estaban acumulados e que evidentemente hai xente que cree, xente do propio sector, que cree que están en suspensión na propia ría ou que se desplazaron a outros puntos da ría. Polo que insta a Xunta a defender os intereses do sector impedindo que se use a illa de Sálvora como un vertedoiro. Pola súa banda, o alcalde de Ribeira, Luís Pérez Barral, sostén que a xestión dos dragados ten que facerse con criterios medioambientais e sociais. Para Ribeira é preocupante. Ademais, estamos presenciando como hai unha diminución constante na produtividade das rías e, por tanto, entendemos dende Ribeira que non podemos seguir cargando a ría da Arousa con máis puntos contaminantes, porque temos que lembrar que eses puntos de vertedura poden tamén conter terras que teñan algún tipo de material pesado. Por tanto, tamén poden facer que a produtividade nas rías poida ir a menos. Entendemos tamén, dende aquí, que o sector do mar ten que ser consultado, ten que ser escoitado cales son as súas demandas e, sobre todo, porque estamos falando dun sector importante, non só para a economía de Ribeira, sino tamén de toda a ría da Arousa. A formación nacionalista exixe que o Goberno do Estado e a Xunta de Galicia garantan a protección ambiental da ría da Arousa, impedindo novos vertidos e levando a cabo unha avaliación rigorosa do impacto que este depósito xa poida ter causado.